Os taleiros chantadinos recibiron a carta que anuncia a campaña que Ecovidro, en colaboración co Concello de Chantada, levará a cabo na vila para a recollida selectiva de vidro en 35 estabelecementos deste gremio. Unha actuación na que se poñerá un contenedor pequeno en cada establecemento e instalaránse 7 con máis capacidade, boca máis ancha e sistema hidráulico para o baleirado en distintas zonas da vila, onde abunden este tipo de empresas. Vamos a intentar facelo antes da Feira do Viño. Outro día estivemos aí reunidos coa empresa que recolle o vidro e agora o que se vai a facer é repartir, me parece que son 35 contenedores cativos con rodas para botar ali todo o vidro nos pubs, nos bares, nos restaurantes, que é unha maneira moito máis fácil de leválo pola acera ou pola rúa coas rodas hasta o contenedor, que é distinto aos que se tiñan hasta ahora, que é de meter botella a botella. Esos teñen unha especie de pestaña onde levanta o contenedor pequeno co vidro e xa se vacía todo xunto no contenedor eso. Polo que algúns dos contenedores que existen actualmente serán cambiados de sitio, trasladaránse a zonas do rural onde haxa cantinas ou poñeránse nas entradas da vila. Contenedores que tiñamos de vidro, pois para poñer, o que sei, por onde haxa, por exemplo, cantinas, é un exemplo, pois ao mellor en Limiñón, en Nogueira, en zonas onde se vexa que pode haber certa produción de vidro, por así dicirlo, para que tamén aí neses núcleos ou nos extrarradios de Chantada, para que a xente que veña das parroquias sepa que a entrada de Chantada por a Avenida de Portugal ou pola Avenida de Ourense ou de Lugo teña contenedor tamén e pode deixar ali as botellas que vai utilizando na súa casa, que ten que o que se quere desfacer delas. Unha iniciativa totalmente gratis para os hostaleiros que tan só terán que cubrir unha enquisa. Aínda descoñecen os pormenores da campaña, xa que non teñen máis información ao respecto que a recibida a través desta canle. O que si teñen son as cartas anunciadoras da mesma e agora están á espera da visita dos técnicos que lles informarán máis a miúdo desta actuación. Sí que recibimos. Bueno, que che parece este tipo de iniciativas? Moi ben, xa fai tempo que xa nos comentaran algo, xa fai anos, pero quedara así nada, agora parece que se decidiron. Interesante porque, non se derrama tanto lixo. Bueno, supoño que será, ben, para vos, para o Concello porque aforra, e para vos porque tamén, vos facilitan a xestión destes residuos. Sí, claro, é moito máis cómodo que os contenedores que hai agora para o vidro, que tes que ainda botas un cachabón para vacialo, pero con este sistema novo vai ser rápido. Bueno, vos soledes reciclar? Sí, as botellas grandes e tal, sí que se tiran. Bueno, así con este sistema será máis fácil. Claro, moito máis cómodo, para nós, de feito, porque ainda o de reciclar era complicado. Recibimos a semana pasada e consiste nunha campaña para reciclase de vidrio. Me parece que está orientada, penso, nada máis aos locais de hostelería. E nada máis, estamos esperando a ver que pasa alguén do Concello que nos explique un pouco máis, que a desarrolle. Bueno, que che parece este tipo de campañas de reciclaxe? Sí, hombre, bastante ben, ademais, aquí o tema da reciclaxe, polo menos no que no pobo está bastante fácil, hai agora xa bastantes contenedores, non nos habían tempos. Nós xa intentamos facer algo de reciclaxe, o tema de vidrio, de cartón e de plástico xa se está separando, pero bueno, se o motivan, mellor todavía. Bueno, se dan máis facilidades, mellor que mellor, non? Sí, por suposto, sí. E se se fai antes da Feira do Viño, mellor que mellor, xa que é un evento que atrae a centos de persoas á vila e no que se xeran moitos residuos destas características. Porque é un día que se gasta moito vidro, non? É unha pena que se tiren, sí. Porque é o fin de semana que se vai a crear bastante vidro de reciclaxe e tal, e canto antes se faga, mellor, a verdad. Penso que sí, que é positivo.